Si, empezamos a traballar. O meu pai era enterrador naqueles tempos. Teu pai era enterrador. Entón eu levaba o meu pai, levábame sempre a estudarlle, que era máis, que máis lle gustaba que levara, que fora eu con ele, non? Entón facía, cando non había nichos, que ahora hai nichos en todos os sitios, pero aquela non había que enterrarse no suelo, nese cementerio. Entón, claro, ese cementerio non, que fixeron novo, agora ese é novo, pero antes, cando era na iglesia da Vimianzo, aí xusto na iglesia era. Entón o meu pai tiña que, claro, enterrar, e dixeme, ven comigo e súdame. E fui a sudar, que fun a que máis despois. O sea, cando ti eras unha nena, axudabas o teu pai, que era enterrador, a enterrar... Eu a enterrar nada, eu a caixa nada, máis que facer a cova. Vale, a cavar. Sí, a cavar. Sacarlle a sudar e sacar a terra. Pero ti eras unha nena, non? Pois era, pero eu como o meu pai, axudáballe, o pobre,